Bueno, hai uns 7 meses, un día, falando do tempo, de fútbol ou de música, non me acordo moi ben xa, tomamos a decisión de casarnos. Foi así, de repente, parecemos unha boa idea reunir a toda a familia e os amigos para facer unha festa. Bueno, cando decides casarte, planteaste que cousas na tua vida van a cambiar. Será tan importante esa decisión? Ben, despois de moito pensarlo, cheguei á conclusión de que realmente poucas cousas van a ser distintas. Por exemplo, a partir de agora levaremos un anel de ouro, marcaremos a casilla de casado nos formularios oficiales, teremos que acostumbrarnos a que todo o mundo nos pregunte para cando os nenos, se aproveita para decir que de momento non. Vamos, que ben pensado todo seguirá igual. Seguramente Ana seguirá cortando comida entre outros pares, Susana seguirá facendo cangrexos, mamá seguirá pedindo un mencía de Félix os viernes pola noite, Carliños seguirá pedindo un Z3 e contando chistes políticamente incorrectos nas comidas familiares. Posiblemente Roberto vai vaciarme toda a vida cos meus flans. A tía Luisa seguirá facendo panellets e a tía Susa tarta de queso. E, por suposto, os meus padriños seguirán sendo os actores da familia e a Laia e a Aurea as princesas. Nós, pola nosa parte, prometemos seguir facendo cenas frikis para Eurovisión. Jaime continuará vendo forocoches e escribindo o seu libro. Eso. Eu opositando e cantando ópera pola casa. O sea, igual bueno, intimidades no, En fin, que ao final todo isto da boda non é máis que unha excusa para reunirnos a todos e darnos unha comilona sin que por unha vez teña que facer a comida miña nai. Para que as nosas mamis estén moi contentas, disfruten moito e nada máis, espero que o pasedes moi ben e que grazas por vir a todos. E un inciso, Lola, tranquila que falamos con Benedicto, xa nos dou permiso para comer carne hoxe. Muy bueno. Buenas tardes a todos. Gracias por estar aquí. Hoy es un día especial para nosotros porque nos casamos, pero sobre todo también es un día especial para todos vos, porque todos vos sois importantes na nosa vida, en algún momento sempre, bueno, por unhas cousas ou por outras, sempre estamos axudándonos uns aos outros. Entonces, estou contento de que estedes aquí. Entonces, bueno... non quero parecer o rei aí... Bueno, en especial, hoxe quería que servira esta festa un pouco de homenaje a miña nai, por eso vos pido un aplauso para ela. E agora vamos aquí coa parte interesante. Bueno, decimos que non son supersticioso, pero hai unha serie de casualidades que se ven dando co número 23. Otra vez. A verdad que se me empeza a estar un pouco intrigado o tema este. Na queda dos casos, o número 23 sempre me deu suerte, senón, fijados. Fun a nacer un día 23 do ano 1976, que se sumades as cifras, sumo 23. Bueno, estaría unha casualidade normal, tampouco nada especial. Comecei a traballar un día 23 de marzo do 2000. 2000 de marzo, pois, bueno, tamén sumo outro 23. Cando merquei o meu primeiro coche, a matrícula era 5.684, que se sumamos as cifras, tamén sumo 23. A partir de aí iniciamos que abrir pouco, xa. Bueno, Agustín a María, como non lo contaba regla, o 9 do 12 do 2000. 9, 12, me 2.
Cando fun con ela por primeira vez ao piso, comproín que vivía no Pradal 23. O piso era o terceiro. Era o terceiro, non sei o cuarto. Co tempo reservei o meu piso en Vilanova, ainda estaba en planos, cando me foron a dar, ao meu portal puxeron o número 23. Aparte, eu que había reservado un terceiro, non cumpriron a palabra e deronme un segundo, polo cal me cabrei bastante. Claro que o meu segundo co terceiro dela como non, reservei a praza de garaxe e cando eu fun a ver tamén era o número 23. Co tempo decidín cambiar de empresa. Na segunda que estiven empecé un 14 do 2 do 2005. 14 máis 2 máis o 2 e o 5 23. Que rebuscado. Que rebuscado. Bueno, na terceira empresa pausa, na terceira empresa na que fui a traballar non hai forma de que cadre un 23. Así me vai. Sin embargo, foi un placer comprobar que o número que me reservaron como jefe de obra era o número 23. Bueno, e para terminar esta lista de coincidencias, casámonos o 2 do 4 do 2010. A ver quen é capaz de buscar un 23. A verdade é que andiven preocupado porque a data dun acontecemento tan importante non tivera nada que ver co número 23. Ata que un día, despois de moito pensar, dixen, vamos a ver, se sumo as letras que forman esta data, 2 do 4 do 2010, as letras suman 23. Entonces quedei totalmente convencido de que o paso que hoxe damos non nos pode sair mal. Bueno, xa estou terminando, xa me rollo con algo. Por último, a todos eses que non entenden a miña teoría sobre a existencia eterna, próximamente nas millores librerías teredes a vosa disposición o libro que rematarei, espero que antes do 2023. De mono non me ganaba moita vida. Ahora con el